En total, serán máis de 20 disciplinas as ofertadas polo Concello da Pobra este verán no marco das escolas deportivas para nenos e actividades para adultos. As principais novidades desta edición son a incorporación de baile latino e piragüismo. Este ano, pois, por exemplo, vamos ter bailes latinos como oferta pois, para maiores de 14 anos, tamén vamos a intentar implantar piragüismo, e tamén vamos a ter algunha clase máis promovida polo propio Concello de Fútbol Sala, por mencionar algunhas, que prácticamente pois, temos en casi todas as disciplinas. Nada, eu animar a xente a que participen, que se anoten, que aproveiten as vacacións e o tempo de verán, pois aparte para descansar e disfrutar, pois tamén para facer actividade deportiva que tan importante é. Ademais das actividades formativas, para as que se abrirá o período de preinscripción o próximo luns, a Pobra acollerá durante toda a tempada estival numerosas competicións. Comenzaremos con un trofeo de rodas e de niveis de patinaxe artística no polideportivo da Rúa Venecia. Teremos tamén o 6 de xullo a terceira carreira solidaria Móvete pola Diabetes. Contaremos tamén o 6 de xullo cada 19 Bandeira Traíñas Concello da Pobra do Caramiñal. Tendremos tamén o torneo básquet de Pobra 3x3, o circuito de tenis Barbanza, o trofeo Conde Fenosa de fútbol, un torneo de volei praia, un torneo de xadrez na rúa, a carreira popular, a milla urbana nocturna e a cronoescalada a Curota. Os interesados en obter máis información poden facelo a través da Oficina de Deportes situada na Casa da Cultura.